A conselleira de Infraestructuras, Etel Vázquez, estuvo acompañada hoy de la delegada territorial de la Xunta, Marisol Díaz Monteira, para hablar de todas as características del proyecto de la Intermodal. Houve un primer deseño, pero un primer deseño que non avanzou máis que ese estudio previo ou maqueta eh, que presentou José Blanco cando era ministro. Eh, e o certo que eh, esa maqueta, ese primeiro estudio, non pudo chegar a ser un proxecto construtivo aprobalo e licitalo por moitas cuestións, pero tamén por cuestións técnicas que había que asustar eh, e que necesitaban solucións concretas, eh, pues, por exemplo, a propia mobilidade eh, dos autobuses que precisan dependentes concretas e de alturas eh, concretas. El proxecto que diseñou Norman Foster era tan solo unha idea que unha vez se estudiou foi descartada por la imposibilidade de ejecutarse. Desde la xunta defienden que supone una mejora para el planteamiento de ciudad y que ha sido realizado por expertos en la materia. Que a mellor infraestructura é aquela que se puede ejecutar, que se está en execución como é A, a que, a, que vemos, a que vemos en obras. Asinamos un convenio, fai moito tempo, eh, con ADIF, con Ministerio de Fomento, co Concello, Xunta de Galicia. Eh, tres elementos fundamentais eh, na, na estación intermodal que plasmábamos nese convenio e a estación de autobuses, o aparcador o subterráneo, eh, a estación ferroviaria, cun proxecto integrador, integrador, perdón, que aglutinara todas as partes. Un proxecto no que intervino eh, pois, o equipo de Norman Foster neste proxecto que temos a día de hoxe. Paralelamente, había que avanzar na variante exterior ferroviaria, da que nada eh, soubemos, pero traballamos eh, no que corresponde a parte da Xunta de Galicia, Hoy mismo solicitaron una convocatoria urgente de la Comisión de Seguimiento de la Estación Intermodal para que el Ministerio de Transportes, Movilidad y Agenda Urbana aclare sus planes de inversión en la ciudad. Etel Vázquez aseguró que ahora solo están avanzando las obras financiadas por la Junta, es decir, las de la zona de la estación de autobuses. Pero no se sabe nada más del resto. Somos conscientes que había un elemento eh, importante a tener en cuenta que el centro eh, de Saúde, pero que vamos a mejorar sustancialmente. todo ese ámbito. Eh é unha parcela que mostraba ventaxas, ventaxas de a proximidade na terminal ferroviaria. Non podemos esquecer que o objetivo principal ten que ser tamén garantir a intermodalidade